Bo día a todos, bo día a todas. Isto é Ourense Fala, o único espazo independente da provincia de Ourense. Programa número 22º deste podcast que ten lugar gracias á súa grabación nos estudos de Galéxico, a túa empresa de psicoloxía e formación en Ourense. Eu son Borja Rodríguez e comigo está David Pérez. Moi bons días. Hoxe temos unha mesa a 4 que creo que vai ser unha proposta que xurdiu gracias ao señor Jesús Rodríguez hoxe presente. Damos a benvida tamén a Natalia Umpierre. Bo día. Penso que, aparte de ser un sistema innovador dos todos os programas que fixemos, creo que vai ser moi interesante, sobre todo polos distintos puntos de vista que imos marcar, non? Imos empezar por un tema que creo que é o máis importante, porque nós invitamos a todo o mundo, non todos puideron ou quixeron vir. Bueno, pois é unha pena, non? Porque tivemos varios puntos de vista e creo que sobre todo faltounos o do candidato que ten toda a pinta de gañar e faltounos tamén o de Podemos. Non sei se queres... Efectivamente, como xa podedes comprobar, temos unha serie de papeletas connosco, que son as dos partidos que foron convidados a participar e a dar o seu punto de vista. Non todos nos deron unha resposta afirmativa, o cal lamentamos porque gustaríamos ter escoitado a súa opinión, pero bueno, agradecer os partidos que viñeron, os seus candidatos, e convidar a que en próximas edicións veñan os partidos que saben eles cales son e que non acudiron. Quedan convidados, xa o saben. Pero bueno, comezamos xa con nosos contertulios desta mesa 4 con don Jesús Rodríguez, gracias por vir. Gracias a vos pola invitación outra vez. Si me gusta, Natalia. Hola, moi bo día, moitas gracias por convidarme. Estou moi contenta de estar aquí, bueno, por primeira vez. Pero que non sexa a última. Tiñamos moitísimas ganas de contar contigo, como xa sabes. E a ver que nos contas hoxe, que seguramente será moi interesante. Ben, hoxe imos manter unha charla, non vai ser entrevistado ningún dos nosos convidados, pero imos manter unha charla coloquial un pouco sobre cal é a nosa idea, cal é a nosa análise do que foi a campaña e dos resultados que poden amosar as enquisas, non? Entón, en primer lugar, queríamos analizar un pouco o papel dos distintos partidos. Non sei, para vos, cal é o partido favorito para gañar, Natalia? Unha cousa é o que unha queira, non? Un desexe, e outra é a que, bueno, eu non son moi amiga das enquisas, pero creo claramente, non sei se vai haber unha maioría absoluta, pero creo claramente que vai ser o PP, non? Unha vez máis, o que leve esa maioría. Creo que vai coller moitísima forza o BNG, creo que é a forza da oposición que vai estar coa subida máis destacable. Creo que será esa alternativa que se ofreza, non? Pero, bueno, iso. Como ves ti, Jesús? Cal é o favorito? Coincido un pouco con Natalia. Penso que non hai favorito, simplemente hai un partido que neste caso é o PP, que leva unha forza pois grande, porque, bueno, ainda que as enquisas son o que son, estimacións, falan de 41, 42, 43 no mellor dos casos. Eso é unha maioría absoluta, pero con creces. Despois tamén coincido con ela no sentido que parece ser que na oposición quen máis vai crecer é o BNG, despois daquele batacazo que houve hai 4 anos. Parece que recupera con forza. Queda algún resquicio de Podemos, vamos a decir así, porque o mismo que lle pasou ao BNG hai 4 anos parece, pero que aínda con máis forza, para mal deles, sucede ahora a Podemos. E o PSOE, pois, no meu punto de vista, queda aí en terra de ninguén, unha cousa rara, un terraplanismo. Pola miña parte, eu coincido con vos. Penso que o Partido con Popular... Con vos, non con Vox, non? De momento, con vos. Pero, bueno, boa puntualización. Eu coincido tamén co vosso punto de vista. É dicir, penso que vai gañar o Partido Popular, vai gañar Feijóo. Sabemos que se pregunta Feijóo, o do PP hai que buscarlo aí ben nos cartaces, non? Porque, como falábamos antes a micro cerrado, a última derrota do PP en Galicia foi presentando a un Fraga desgastadísimo por riba dos 80 anos, un PP que viña dos atentados do 11M en Madrid, que viña do desastre do Prestige, que viña da xestión de Rajoy co Yacolev e todas esas desgracias, quedouse a un parlamentario de obter a maioría absoluta. Entón, pareceme que a día de hoxe non está nin a metade desgastado Feijóo.
penso que tamén é favorito. Que pensas vostede? Pois máis ou menos o de todos, non? O que dicía el sobre o PSOE, bueno, hai que ver tamén que de 14 as enquisas danlle 16. Entón, a ver, melloran. O caso é que eu teño a sensación de que se as eleccións foran cando tiñan que ser, o resultado pois sería bastante, non sei se moito máis distinto, porque falar en pasado ou falar dunha situación que non sabemos como ia acontecer, porque o mellor sacaba o mesmo resultado, non o sabemos, non? Pero sí que é certo que igual existe un desgaste por parte do goberno co tema do COVID. Sí. E tampouco hai aquel Pedro Sánchez tan fulgurante, non? Que víamos todos que parecía que ia arrasar en todos os sitios onde se ia presentar. Despois, temos que ter en conta tamén como se van desenvolver tanto o tema da Mariña, que xa falaremos, como ver que vai suceder no País Vasco, non? Porque se algo temos claro é que o que se faga no País Vasco é o que se vai facer aquí. Acabamos de saber, incluso fai un par de minutos, que a Xunta Electoral Central que non ia pospor as eleccións. Imos ver como se realizan, porque eu penso nas persoas que están nas súas casas co COVID, que lles van impedir ir a votar, veremos como acaba, ¿no? Veremos como acaba, porque eu imagino que incluso haberá algún tipo de recurso constitucional. Vale, e do resto de partidos vemos a un PSOE que, bueno, parece que pode recuperar esa segunda posición que perdera con Podemos no ano, con Marea no ano 2016. Vemos a un BNG moi preto, pero vemos, por exemplo, a un Podemos moi baixo nas enquisas, que parece que vai pasar de 14 a... Bueno, agora me diredes, pero ten pinta de que vai quedar residual. Na dereita non sei se Ciudadanos e Vox vedeslle a unha opción. Nota. Eu creo que clave algo para entender un pouco os pronósticos que estamos facendo, o que estabas falando agora do tema, parece unha tontería, pero do logo do PP, que por exemplo na propaganda electoral de Feijóo, xa non digo do PP, é prácticamente invisible, non? Eu creo que neste caso, máis que noutros, se está evidenciando que no caso dos partidos estamos votando polo político e noutros estamos votando polo partido. Igual parece un comentario moi obvio, pero no meu caso non o vexo así. No caso de, por exemplo, de Feijóo, Feijóo é, bueno, un líder indiscutible, o partido de Feijóo, prácticamente, non? Sí, precisamente iso. O que quero dicir é un pouco que nos preguntabas agora, que pensábamos como víamos o resto de partidos. Eu como vexo a Caballero, por exemplo, vou me basar un pouco, vou tomar como referencia o debate co Bona-TVG entre os candidatos, bueno, a presidencia. Como vin a Caballero? Caballero vin en modo robótico, non falando de Galicia, senón defendendo a xestión de Sánchez. Vino totalmente fora de lugar. Non era momento de falar de eso, ainda que sí se falara da xestión do COVID, estaba preocupado por defender a xestión de Sánchez. Aproveito para decir que vin nese debate Feijóo tamén moi debilitado, incluso nunca vira que lle temblara a voz. Despois o que decía respecto a Antón tamén, a forza, non, que vai contar igual con menos apoios. Xa, como dixen antes, eu non son moi amiga das enquisas, pero sí que creo que ese voto, coa forza que está collendo o BNG e co peso que está collendo Ana, sí que se pode centrar nela, non? Que ese voto da esquerda vai ir cara ao BNG. Correcto, porque, por exemplo, como vedes vos, Jesús, como ves ti? Falábamos antes tamén que parece que Podemos agora mesmo, que, bueno, está en unha situación bastante problemática, está en caída. Como vedes que se van repartir os escaños de Podemos? Porque parece que vai perder moitísimos e, bueno, o normal é que se repartan entre o PSOE e o BNG. Bueno, incluso habrá xente que... Temos tamén a Marea Galeguista por aí, claro. Ti como ves? Eu penso que non vai haber sorpresas a nivel de composición do Parlamento, quero dicir, dubido moito que entre Vox, dubido moitísimo que entre Ciudadanos e dubido moito tamén que entre a Marea Galeguista. Porque, bueno, polo que se ve, bueno, hai que ter unha forza un pouco sólida nalgúna provincia como para gañar un parlamentario, non? E entonces penso que eso tamén pode ser un punto a favor de Podemos, vale?
Que vai a pasar a ter menos deputados? Home, eu calculo son as miñas expectativas que 4 ou 5, non lle dou máis, pero tamén pola situación que pasou nas municipais, que non pasou tanto tempo. Perderon moitos concellos tan importantes como Santiago de Compostela, por exemplo, o Martiño Noriega, que é un bastión do propio partido que de feito é refletido aí na publicidade. Entonces, o problema, penso que nunca acabaron de ter unha unidade. Creceu moito a raíz de, bueno, do cansancio popular sobre a política que tiñamos, a situación que tiñamos, aquela famosa sentada en Madrid bueno, ahora non me acordo o nome. 11M, non? Que parece casi a No, prehistoria. 15M. É outra referencia. Claro, pero é que, vamos a ver, eu penso que ata é lógico, non? Podemos a nivel nacional, se mirades os resultados das distintas eleccións xerais, salvo aquelas eleccións no que sacaron 70 e tantos congresistas, solo foi disminuir paulatinamente en cada elección. Si, teñen a súa xente fixa, teñen, non sei se teñen 30 e algo ahora mismo, non? 35. Pero se vos fixades é a metade de cuántos anos? Parece que estamos falando de 15 anos, estamos para niños. Exactamente, entonces creo que eso tamén debilita nas comunidades que gobernaban, nos concellos que gobernaban, etcétera. Claro, eu penso que pouco a pouco ata o punto de que, non sei se pasará ou non, pero a sensación é que vai ser un partido que desaparezca no futuro. Sí, bueno, en parte o que dis ti, non existe unha falta de unidade, non é porque digamos nós, é que simplemente as mareas tiñan un líder, ese líder xa non está, e despois, non sei, empezaron a sair partidos por todas partes, e despois existe unha cousa que se chama Marea Galeguista, e despois podemos ver incluso nos sobres que aparece a nova Mareas. Non sei se van xuntos, no sobre van no mesmo recadro, e o tema... Hai unha cousa que... Perdón, David, como diría o Casado, un mesunse. É un mesunse de partido. É que estou no vendo, e penso no votante que non está atento á vida diaria política, non? Sí. É que ven un sobre, unha cousa que se chama Galicia en Común, punto, Podemos, Esquerda Unida, a nova Mareas, e a pregunta que eu me fago é: a quen estou votando? Cales desos 5 é o que se presenta? Que teño que meter 5 papeletas nun sobre. É que efectivamente, que tú podes ter unha idea que coincida con algunha desas, desas persoas que participa, pero cada persoa ten un ideal. Mañán escollemos 4 ou 5 representantes de Podemos e realmente non sabes se vai coincidir co que tú pensas, porque tú igual votabas por Borja, pero que sale elegida de Natalia, e son dúas formas diferentes de pensar dentro da mesma candidatura e de pensar sobre todo en fundamentos, porque evidentemente en todos os partidos a xente ten o seu propio pensamento a pesar de coincidir nunha ideoloxía, pero neste caso, aínda que coincidan, non coinciden tanto no fondo como pode ser cualquier outro partido. É que estou David, o mesmo coa Marea Galeguista. Que eu non sei nin que se presenta. O Pancho Casal, non, digo dos partidos que se integran, non sei nin que se integran nesa lista. Compromiso por Galicia, Partido Galeguista... No, é que o tema é o seguinte, falemos claro, o tema é que hai unha serie de persoas que son independentistas que poden chegar ao momento en que voten ou ben o BNG ou ben poderían chegar a votar a Nova, non? Pero a pregunta é, eu son un votante tradicional de a Nova, vexo esa lista, vexo que está a Esquerda Unida, que eu saiba, ata o día de hoxe, o dereito a decidir non o leva no seu ideario. Teñenche que facer unha pregunta. Como pode ser alguén votante tradicional de Anova? Cantos anos ten Anova? De onde sale Anova? De onde nace Anova? Entre comillas, non? Anova nace da crise do BNG. De escisión en escisión. Pero o que quero dicir é, eu son independentista, non? Nun caso teórico. E son votante de, pois imagínate, era votante do BNG e despois, polo que sexa, remato en Anova e quero votar pola independencia de Galicia. Eu vexo esas listas e, home,
con Podemos e Esquerda Unida, pois Realmente, creo que non imos chegar a un acordo, non? de todas formas, eu penso que a xente que vota un partido tipo Podemos, tipo BNG, isto non con as salvedades que isto supón, isto non é igual que en Cataluña, quero dicir, aquí non hai un componente polo momento nacionalista de querer chegar a unha independencia tan forte como pode existir no País Vasco ou como pode existir en Cataluña. Entonces, eu creo que aquí, se tú votas o BNG ou a Podemos, ou a Marea Galeguista, que podemos centrar máis nese ámbito, non votas realmente a independencia de Galicia, senón votas outras políticas máis arraigadas, máis defensa do territorio, o que tú queiras, pero realmente non se pode comparar, que supoño que será tamén un pouco por onde vayan os partidos nacionalistas estatais, sobre estes partidos, pero isto non é votar o PDCAT ou Esquerra. Claro, porque vos estades falando da división dentro da división dentro da división, non? Que foi un dos puntos claves de Feijóo no debate, que o fixo moi ben, non? Baseouse nesa lista de partidos, tú pum repetindo a mensaxe que cala moito, pero eu a parte da división criticaría a falta de representatividade, porque a min agora cústame facerme un perfil do votante de Podemos, imos chamarlle, non? Por evitar todo o nome. Bueno, xa, da maneira da lista non sei, a verdade custa un pouco máis entendelo, non? Pero a calquera lle custa entender a Pancho Casal cando fala. Podemos facernos podemos facer un perfil do votante do PP, o xente do BNG, porque a representatividade está clara, pero a min custa imaginarme unha persoa que pensará cal é a súa ideoloxía para votar a Podemos, non? Que en Galicia. É un pouco que falábamos antes, ter esa imaxe, non? Estás votando aquí moita xente, bueno, vou votar a este que sei que o que me fai isto, que sempre foi ben, para non caer no mesunse, non? Ese do que falaba, que me fixo, perdón, que o repita, que me fixo moita gracia outro día cando escoitei a Pablo Casado falando en castelán, sí. E dixo, non apostéis por el mesunse de partidos, non? Pois bueno, claro, que igual non iba tan desencaminhado, igual, non sei. É verdade que el no plano do Estado tamén o está comezando a ter un pouco complicado na división de voto, cousa que non acontece en Galicia, que para min un dos grandes legados de Fraga, non? Esa unificación da dereita. Sen dúbida, máis falando de onde estamos falando, de Ourense. Pero é que un punto que eu creo que é moi relevante é que hai moitísima xente que non entende como funciona o Partido Popular en Galicia, que pouco nada ten que ver co Partido Popular en Madrid, non? Porque incluso nas votacións do CIS moitos dos votantes do Partido Popular decláranse nacionalistas. É dicir, será un nacionalismo distinto do BNG? Pois non o sei, pero claro, decláranse nacionalistas. Aí entra o galeguismo, o nacionalismo e tal, bueno, aí isto xa dá para outro debate. Claro, pero eu o que digo é, lanzo a pregunta ao aire, non sei como vedes, a pregunta é clara e concisa. O BNG é un partido independentista, sí ou non? Nas súas bases eu penso que sí. O problema do BNG ou a miña forma de ver, que o BNG ou Ana Pontón tiña un reto moi complicado e que baixo o meu criterio cualquier político tería moi complicado, que era unha división tremenda dentro dun partido de varias forzas, non? Por iso é bloque de varias forzas. Esas forzas dividírense, de aquí que teñamos agora a Marea Galeguista, bueno, cando foi a Nova, Compromiso por Galicia, etc., non? Ela foi capaz de aunar quizáis outra vez esa xente que se enfadara ou que se indignara cas políticas de hai anos do BNG e que rachara con todo eso e que creara os novos partidos. Entonces, é independentista? Sí, é independentista e republicano baixo o meu criterio, pero foi capaz de aunar moitas vertientes e por eso eu penso que vai voltar a crecer e probablemente sexa o partido que nestas eleccións máis forza colla. Ti como ves? Eu estou totalmente de acordo con Jesús, porque que un partido sexa independentista ou como pode ser, claro, o Partido Republicano non quere dicir que vaya a loitar a morte e que sexa a súa prioridade que facer conseguir un Estado republicano. Bueno, ahora falo a nivel español, non? Efectivamente, estaba pensando, iba a decir unha cousa e acabaseme de ir completamente, pero creo que a prioridade agora o que lle interesa aos galegos non é pensar, están vendo, por exemplo, no BNG, eu creo, unha alternativa real que realmente vai a responder
polos seus intereses e necesidades. Que problemas estamos tendo agora os galegos? Pois estamos tendo un problema tremendo coa sanidade pública, non? Como sobre todo se evidenciou nesta crise do COVID, os grandes fallos que teñen as políticas do Partido Popular. Eu creo que, dando un pouco resposta á túa pregunta, David, o BNG agora mesmo vende a atravesar un proceso de madurez. O BNG entendeu que o independentismo é produto de unha evolución do nacionalismo, o soberanismo, e que logo se acaba acabando ese independentismo, non? O BNG que fai uns anos era máis radical nese aspecto, por iso era moi complicado ampliar o graneiro de votos, como se adoita dicir. Hoxe en día, Ana Pontón o que fai é aportar transversalidade ao partido, que eu penso que hai, bueno, de feito nos coñecemos a xente, non? Que se define como galeguista de dereitas, que vai votar por Ana Pontón, porque Ana Pontón conseguiu darlle esa transversalidade ao partido. Claro, eu que me quería referir un pouco agora, polo menos no debate, perdoade que me centre nese debate da TVG, pero que é así como a mostra máis representativa, onde tivemos oportunidade de escoitar aos representantes, non, dos principais partidos políticos, pois foi onde se evidenciou, non, quen estaba a falar dos problemas reais que temos, das necesidades que temos, e quen estaba ali porque foi votado, o sea, tamén como ocorreu no debate, por exemplo, de cabezas de lista da provincia de Ourense, se notaba perfectamente quen estaba ali en contacto e falando do que realmente precisa Ourense ou precisa Galicia, e quen estaba ali como se fora votado por un omni directamente no plató. Abondando xa noutra cuestión, vos como vedes o tema da COVID? Como influiu que se retrasaran as eleccións? Pensades que pode afectar, non? Como vedes? Eu, se me permitide claro, profundizar na pregunta de David, sí. Creo que o 5 de abril había unha sensación de que había maior igualdade. É dicir, xa, bueno, temos aquí unhas enquisas, non? Que lle dá a electomanía do fai, creo que de onte a noite, dalle 42 o PP, unha victoria moi holgada. Pero había a sensación de que o 5 de abril iba a estar moito máis igualado. Sen embargo, pasou esta crise, pasou a sesión de Feijóo, que, bueno, parece que o reforzou. Entón, a miña pregunta é a seguinte: creedes que o PP xa é reforzado da crise da COVID, é dicir, que lle favoreceu o adiamento das eleccións? Eu, precisamente, no meu caso, creo que non, sobre todo nesta última semana, se algo estaba por decidir, non? Supostamente, segundo as enquisas, hai unha alta porcentaxe do voto indeciso, non? Pero neste caso, por exemplo, vimos que cando, bueno, durante a etapa de confinamento, vimos como cada día Feijóo, convertiu a Televisión de Galicia no seu altofalante diario, onde iba pasando parte de toda a situación e comunicando. Que estamos vendo estes días? Sobre todo co brote que, bueno, dende que apareceu o brote na Mariña, todo o contrario, dende que o tema da responsabilidade, bueno, competencias respecto á xestión sanitaria pasou ás comunidades autónomas, vemos un Feijóo que está agochado, que está ocupado coa súa campaña, que, bueno, que está, como decía outro parapetado na ciencia, pois ele está parapetado nese consello clínico, supostamente eso que ten, non? Para topar responsables no caso de que isto se vaya de madre na Mariña. E ti como ves? Eu penso que non habería moitos cambios. Vamos a ver, a crise da COVID, que falamos aquí cando viñen na anterior ocasión, é unha crise que é moi atribuible a cualquier goberno, quero decir, foi unha mezcla entre órdenes de Madrid e órdenes de Santiago, non? Con dos partidos totalmente distintos, como son o PSOE e o PP, no sentido de, bueno, pues eso, de directrices, non? Entonces, o que pasa, a sensación que teño é que podíanse pasar a pelota uns aos outros tranquilamente, e isto é responsabilidade túa, e isto é miña, e tal. Entonces, se estaban máis axustadas as eleccións do 5 de abril? Eu penso que non, penso que pode ser que houvese unha variación de un escaño para un escaño para outro, pero realmente penso que iba a ser algo similar. Quizáis os 42 que tú nombrabas igual non se apreciaban tanto, ou en vez de 42 son 40, non sabemos, xa veremos o domingo, e daba esa sensación de que igual estaba a maioría máis
máis apretada, non? Con respecto ao BNG, a sensación é que me transmiten é que teñen máis forza ahora que o 5 de abril. Igual para eles si foi uns meses que lles axudaron a coller impulso. O PSOE é que, sinceramente, a Gonzalo Caballero pouco escoitei na crise do confinamiento, seguramente porque o partido que goberna en Madrid é o seu propio partido, entonces igual non tiña moita maniobra ou espazo para maniobrar e poder decir unha cousa ou outra, porque supoño que o fácil do goberno da Xunta sería botarlle culpas a Madrid. Entonces está aí un pouco cas mãos atadas, non? Que pode decir? Que pode resolver? Esa sensación exactamente a mesma tiven cando foi o debate dos cabezas de lista en Ourense con David Bruzos, por exemplo. Con esa situación difícil, non? Bueno, agora vou criticar a xestión de Feijóo, pero non, está tamén a miña, a outra a candidata do PSOE tamén, teño que darlle escaña, pero xusto porque estamos do mesmo lado a outro nivel. Eso notase moito, sí. Claro, imagino que entre eles mesmos saben que son unha opción xuntos. Xuntos. Que pasa que falando a nivel ourense, penso que David Bruzos non ten a forza como para ter que chegar a ese nivel de estrategia co PSOE, non? Outra cousa se me dice que aquí en Ourense saca 2, saca 3, entonces eu penso que quizáis tiña que ser algo máis agresivo a nivel político, a nivel estrategia, por si mesmo e tamén polo seu partido. Non sei, é complicado. Pero volvendo ao tema do COVID, eu teño sensacións moi encontradas, porque eu teño a sensación de que en Madrid a coalición Pedro Sánchez e Pablo Iglesias saliu reforzada da crise, pero tamén teño a sensación de que Feijóo saiu aquí reforzado da crise. Sí. Entón, que quería conectar esta pregunta. Fixadevos que do PSOE estamos falando moi pouco, e para min é moi chamativo. É dicir, cal é o papel do PSOE nestas eleccións? Porque eu teño a sensación de que Gonzalo Caballero non acaba de conectar co electorado, sí. Dicir, que precisa traer a Pedro Sánchez ao meeting, non? Que ten o verdadeiro carisma. Vexo un PSOE moito máis frouxo do que eu me esperaba. Non sei como vedes vos o papel de Gonzalo. Eu que falaba un pouco antes, non? Eu vexo un Caballero eu vexo falta de liderazgo total, non? E non o vexo mesmo cando fala, vexo bastante abstraído, centrando o debate na defensa da xestión que fixo Pedro Sánchez a nivel nacional. Sí, que saiu Feijóo reforzado tamén, sí, tamén pode ser, polo menos nesa primeira etapa, non? Durante o confinamento, na que a Televisión de Galicia encargouse de ser a portavoz todos os días, non? De falar por el. Mesmo hoxe mesmo me chamaba a atención, non? Agora que se están poñendo as cousas complicadas co brote da Mariña, que é o segundo máis importante de España a día de hoxe, que mesmo a xornalista, non? A presentadora da telexornal reproducindo as súas palabras, o sea, xa non vemos a intervención de Feijóo falando, senón que é a propia xornalista que convida a que vayan aos colexios electorais, que non hai risco ningún, que están as garantías sanitarias totalmente aseguradas. Sí, pode ser, pero eu creo que aí gustaríame indicar eso, creo que ten o papel do medio público galego por excelencia ten bastante importancia. Pero é que, así xa para unha reflexión xa un pouco para ir rematando este bloque, é que o papel do BNG é moito máis fácil que de calquera dos que están aí. Por que? O PSOE con Podemos goberna en Madrid, o PP goberna en Santiago, o BNG, como non ten responsabilidade ningunha neste caso, podemos ver que vai ser a gran beneficiada porque non ten desgaste ningún. É dicir, non ten responsabilidades de goberno, e o non ter responsabilidades de goberno é moitísimo máis sinxelo poder conectar ca xente. Está Néstor Rego, non? Facendo no Congreso moito máis por Galicia do que fixo Feijóo nestes últimos anos. Sí, pero iso non é gobernar. É dicir, ti podes estar ali e podes... Pero falar de desgaste eu tampouco vexo así, o sea, non significa que non houbera traballo detrás e non por estar... facer a oposición que se está facendo tamén é... Por non enlialo. Sí. Simplemente o que quero dicir é que a posición de todos os partidos que poden ter representatividade é o máis sinxelo de todos. É unha cousa que
completamente palmaria. Como ves ti, Jesús, o papel do PSOE nas eleccións? Caballero, carisma? A pregunta que formulo Breve, por favor, que temos que ir rematar. É a seguinte: ten adversario? Dentro do propio PSOE? No, ten adversario Feijóo dentro do resto de formacións, porque claro, no sentido de tú falabas que Caballero non conecta ca xente, co electorado. Estamos falando do segundo ou do primeiro partido da oposición, non? Quero decir, se o primeiro partido da oposición non colle un impulso, aínda que despois precise de outros partidos para gobernar, non se pode valer ou querer valer do terceiro ou do cuarto para presentar despois un candidato. Tes que ser, bueno, esa gasolina que faga explosionar para que todo ande, non? Entonces eu penso que Feijóo tampouco ten, polo menos a nivel de Galicia, un candidato en fronte que poda decir, bueno, pódeme xogar a presidencia, non? Ana Pontón ao final encádrase nun partido pois moi particular, máis ou menos tal, pero cuántos deputados estamos falando que pode alcanzar, ainda que sea o seu mellor rexistro do BNG na historia, e cantos podería alcanzar o PSOE, porque ainda así, o que falábamos antes, o partido con máis forza é o BNG, ou que nos pensamos, ou o que se sinte, pero ainda así non supera o PSOE. Fíxate, de novo, estamos falando do PSOE, de novo empezamos a meter outros partidos porque parece que lle falta esa forza, non? Pero bueno, estamos rematando xa neste debate, quedando xa moi pouquiño. Se chegastes hasta aquí, entendo que vos gusta o noso podcast, así que por favor lembrade suscribirvos a nosa canle de YouTube de Ourense Fala, e tamén seguirnos en Facebook e Instagram, e poñer comentarios criticando, e bueno, se hai algo que dicir, tamén estaremos encantados de escoitalo. Ben, estamos rematando. Ultimísima pregunta. Vou vos ler a enquisa de sondaxe, vale? Me parece que do día 6 de xullo, o sea, foi un par de días. No último. E tedes, sí, efectivamente, o último no, que foi legal. Tedes un minuto, vale, para dicirme se credes que se asusta o que vai ser o resultado final, non? Entón, PP 42, PSOE 15, Bloque 14, Podemos a Nova Mareas 4. Natalia, nun minuto, crees que se asusta o que vai acontecer o próximo domingo? Cal é esta? A derradeira. A derradeira. A de Non sondaxe. sei, unha vez máis digo que non son moi amiga das enquisas, remítome un pouco que decía o que lle dixo fai un par de días Ana Pontón a Xavier Fortes na entrevista que lle fixo, non? Que non se fía tanto das enquisas, senón do resultado, non, final do voto, da vontade do pobo. Se estou de acordo con ela ou non, pois a ver, creo que o PP, aínda que mal que me pese, é unha forza moi difícil de derribar, non, en Galicia. Eu creo que como dixen antes, o partido que máis vai medrar vai ser o BNG. Non sei se chegará a poñerse por diante do PSOE. Dende logo, se o PSOE está por diante do BNG, non é precisamente polo papel que fixo, que está a xogar Caballero nesta partida. Bueno, a min sorpréndeme, sería, bueno, se o PP, como pon aquí sondaxe, consigo os 42, é brutal, o sea, son uns resultados inmellorables. Que o PSOE baixa a 15 costame máis crelo, solamente polo que arrastra, bueno, de o que falábamos de Pedro Sánchez e o electorado fixo que teñen estes partidos, non? Sí. O BNG sí que vai ser, ou eu penso que vai ser a forza que máis remonte, porque, bueno, o que falábamos antes, non? Ana Pontón conseguiu voltar a unar moita xente, non, en torno ao BNG, e despois en Mareas, pois, pareceme que un pouco van aí no meu pensamento que pode ser o resultado deste domingo. Pois a miña opinión é que están bastante, eu creo que vai ser bastante preciso. É dicir, igual o PP igual polo tema esta da Mariña en vez de 42 saca 40, co cal o PSG pode sacar 16, o BNG igual empata. Eu creo sinceramente que Podemos e toda esa xente que está nese partido non creo que saque máis de 2. Esa é a miña opinión. Non lles vexo nin forza, nin ganas, nin... É que Galizan como un lagarto Spock, chamaría eu, porque é un auténtico mesunchi. Sí, sobre a Laranxa creo que non obterán nada. Eu, se me permitís tamén dar a miña opinión, creo que todas as enquisas están cometendo o mesmo erro, que todas as enquisas están sendo moi pesimistas co PSOE.
creo que o PSOE vai sacar moito mellor resultado que dan todas as enquisas. Bueno, solo quero facer un apunte. Hoxe lendo un artigo colocaba a indecisión nun 31%, que se vai ser Interesantísimo. voltar outra vez a ser clave, e tamén a participación, porque hai que recordar que é 12 de xullo. Estamos en pleno verán, despois dun confinamento. Sí, que ainda hai e que moito a xente- medo, hai moito medo. Que a xente xa non é solo medo, quere sair, non quere verse outra vez atada a nada. Veremos o que acontece, Pero bueno, mentimos, teño unha última pregunta. Pasástelo ben no debate, Nata? Sí, moi ben, fíxose curto, a verdade. Ben, Jesús. moi contento. Hombre, era o ideario. Sí, se lo pasado de ser. Moi ben, moi ben. Así que nada, quedades convidados a que unha vez pasadas as eleccións, sei que ao final se realizan, que bueno, creo que sí, quedades convidados a facer este debate, pero a toro pasado, non? Como se di, para ver se acertamos nas nosas análises ou... A ver, veremos o que acontece. A ver. Moi ben. Así que, Nata, moitas gracias por vir, queda vostede convidado a vir de novo. Por moitas gracias a vos, espero voltar pronto. Hombre, que temos moitos temas dos que falar unha vez, nos desfagamos un pouco da política, xa sabes. Sí. Jesús, por suposto, moitísimas grazas por vir outra vez. Moitas gracias a vos. De novo, máis que convidado a voltar. Moitas gracias. Pola miña parte, moi bo debate, moi interesante, creo que é interesante que se fale da política cada vez máis, por lo tanto, esa é a nosa idea, seguir facendo podcast de política para que se incremente, non, o coñecemento da xente neste aspecto. Así que pola miña parte nada máis. E pola miña nada menos. Moitas gracias por vernos.